Benvidas a Pingando. Eu son Laura, xornalista, e invítoche a aprender xunto a min todo o posíbel sobre o ciclo menstrual. Se queres contribuir a que este podcast se siga facendo dende €1 mes ou entrar nun clube de lectura exclusivo, podes facelo a través de Patreon. Ola a todas e benvidas ao primeiro episodio da segunda tempada do podcast de Pingando. Hoxe temos con nós a Lorena López López, ou Souto no caso das publicacións poéticas, que é poeta, filóloga e mestra, e ven a falar con nós da menstruación na literatura. Boas, Lorena. Hola, que tal? Así por comezar de forma máis lixeira, poderías facer un resumo de como se representa en xeral a menstruación? Pois a ver, hai unha evolución no transcurso da historia da literatura galega, onde, como xa poderedes imaginar, pasamos durante séculos épocas nas que apenas se menciona, non? Ou que se alude a ela como un paso de transición da transformación de nenas a mulleres, por mencións sucintas. Pero cando realmente comeza a ser un tema a tratar, un tropo literario, é a partir dos anos 80-90. A finais dos anos 80 comeza no ámbito da poesía unha abordaxe do campo literario por parte de escritoras que introducen temas dende unha perspectiva feminista e, da súa propia escrita e experiencia de mulleres, non? Porque o corpo das mulleres sí que aparece na literatura galega, en toda a literatura universal, pero moi a miúdo é a través dos ollos dos homes, dos escritores varóns. Entón, as mulleres aquí e a súa incorporación máis ampla no campo literario galego xogou un papel fundamental. Abordáronse temas dende a sexualidade femenina, ata o corpo, e moitos temas que ata entón foran ou tabú ou abordados de maneira, parcial, moitas veces. Entón, a partir desa entrada, que conta con voces que seguramente todas e todos vos xa coñeceredes, como Xela Arias, Luisa Castro, María Xosé Queizán, Ana Romaní, despois Olga Novo, Lupe Gómez, entre moitas outras. O tema do corpo foi tratado dende múltiples ópticas e como parte do corpo tamén a menstruación. Non en todas elas, pero hai algúns exemplos que son como síntomas de que algo cambiou respecto diso. Unha das obras máis citadas seguramente cando se aborda esta cuestión é o libro de Lupe Gómez, Os teus dedos na miña braga con regra, que é de, teño aquí a chuleta, do 99. Cando apareceu este libro, comenta Elena Miguélez Carballeira que foi excluído das campañas de subvencións da Xunta para material das bibliotecas e que incluso no que foi o eco que se fixeron deste libro os medios de comunicación, había grande confusión e problema a hora de dicir o título, que ou non acertaban a mencionar regra ou a dicían en castelán, ou metían as partes que lles parecían máis incómodas. Entón, esos pequenos detalles, xunto con outros, por exemplo, comentaba tamén Marilar Aleixandre que nunha novela que escribira orientada principalmente para público xuvenil, creo que era A expedición do Pacífico, que algúns críticos como que tiñan reticencias para metela no xénero de aventuras porque a protagonista lle viña a regra. Esas pequenas primeiras achegas ou grandes achegas eran recibidas non necesariamente con reticencias sempre, pero resultaban
dificilmente dixeribles, non? Había que pasar certo traballo para situalas no que, digamos, que a xente estaba feita no campo literario a ver ou a dialogar como en relación aos temas creativos, literarios, etc. Manténdonos no ámbito da literatura, da poesía, Lupe Gómez ten desenvolvido esta cuestión en moitos outros libros. Pero digamos que este é como o fundamental, e o xeito que ten ela de abordalo é sempre dende un enfoque moi impresionista e deixándote coa parte máis conceptual a ser traballada por ti, por decirlo de alguma maneira. Neste libro trata moito o sexo, pero non dunha maneira necesariamente erótica. Por exemplo, leuvos un fragmento. Gústame incomodarte, levantar a miña saia e ver o río, a humidade onde dentro de min non hai ninguén. Teño vendadas as entrañas, pero aínda así me sangra. No colexio somos inseparables, cos teus dedos... Perdón, aí equivoquei. No colexio somos inseparables, coa miña regra, cos teus dedos a miña braga. Non hai unha perspectiva erótica no sentido tradicional, que entendemos, pero sí que hai unha relación moi natural co feito de menstruar, está asociado con momentos da vida onde o eu poético esperta tamén o sexo, esperta unha percepción do corpo moito máis consciente, tamén de como os demais actúan ou perciben ese corpo, e aí tamén cabe espazo non só para a sexualidade, senón tamén ás veces para a cuestión dos abusos. Pareceme que Lupe Gómez sempre é especialmente directa, pero sendo moi directa, deixa moitísimo espazo para quen lé a posibilidade de construir múltiples significados. Eu coido que ese é un dos principais atractivos da súa poesía. E tamén o xeito de tratar a menstruación ben atravesada por esa estética. Ademais de Lupe Gómez, temos varios poemarios de Olga Novo, onde tamén menciona ou traballa alrededor da cuestión da menstruación, como Nos Nus, que é do 97, A cousa vermella, do 2004, ou Cráter, do 2011. Aquí tamén a presentación da menstruación ven moitas veces relacionada cunha vivencia natural do corpo e do contexto onde se desenvolve o eu poético, que moitas veces está asociado co rural, con certa tradición de supervivencia e de autarquía no rural e de comunión coa natureza e do desenvolvemento dunha tradición que incorpora tamén o corpo e os ciclos naturais da vida. Entón, nese sentido, sí que é un xeito moi desprejuizado e naturalizador de presentar a menstruación. Xunto a estas poetas temos tamén algunha outra mención puntual, por exemplo, no libro de Yolanda Castaño, Vivimos no ciclo das erofanías, que é un poemario erótico e que introduce tamén nun deses textos a menstruación. Vou vos ler un fragmento porque é un texto bastante longo.
todo o poemario moi requintado, moi voluptuoso, e tamén o este exemplo. A compulsión, a hemorraxia. Nas chemas dos nosos dedos, carambelos descomedidos. Entón salaias o meu nome, dicíndome Gorgona, e eu menstruo para alimentar a túa bestial voracidade. Toda unha rega de regos encendidos para medrarte, como se unha guerra mala me correse polo dentro. O maremoto, o incendio. De tal así me sobreviña todo un fluxo de mapoulas para saciar a túa lingua e os teus queixos morcegáceos na comunión verdadeira. E continúa, ¿no? Pero en clave moi erótica e moi voluptuosa. Neste sentido, vemos que a representación é absolutamente gozosa. Está introducida no xogo erótico e incluso presentada como alimento bueno, que se degusta e no que deleitarse, que é algo que falaremos despois a respecto de Sangue Doce de Cris Pavón. Tamén quería traervos unha plaquette que é unha lindura polo deseño e por estas cousas que están feitas a man e con moito cariño polas autoras, que é de Emma Pedreira e Elena Barrio, que teñen os textos en bilingüe galego-castelán, e o deseño é de Elena Bengale. Os textos son poucos, porque é moi pequerrecha, pero aborda distintas fases no ciclo vital dunha rapaza ou de distintas rapazas a través do poético, pois pasando dende que está a punto de chegar a menarquía ata que chega a menopausia, non? As traves da experiencia persoal, de percepcións sociais tamén, etc. Ademais, o deseño aquí é un engadido. Máis autoras que abordaron o tema, por exemplo, pois temos Estíbaliz Espinosa, Marilar Aleixandre, Desmentindo a primavera, Queizán, No despertar das amantes, Yolanda Zúñiga, En amor, amén, Elvira Ribeiro, En arxilosas, tamén ten aí un poema que pode, de alguma maneira, interpretarse que fala da menstruación coa metáfora da tinta, e únese aí sangue e tinta. Ana Romaní, tamén seguindo un poquinho esa idea metafórica do sangue, da tinta, e que se pode expandir a interpretación dese sangue máis, non? Ata chegar a pensar, por exemplo, na menstruación. No caso de Estíbaliz Espinosa, que mencionei agora, é unha colaboración que ela fai nunha antoloxía publicada por Luna Miguel, que se chama Sangrantes. Esta antoloxía inclúe, creo que son 28 ou 29 textos, seguindo coa idea dos días do ciclo, de poetas do Estado, principalmente poetas españolas, pero tamén inclúe estas dúas poetas en galego. E aí pois hai visións moi diversas de como distintas escritores achegan a cuestión da menstruación. Nalgúns casos, dende unha visión moi apegada ao natural, a visións relacionadas cos roles tradicionais de xénero, falase ás veces da menstruación como evidencia dun non embarazo, cal se vive de xeito dramático, ou da perda da menstruación, a problematización de como iso é percibido socialmente, pero tamén se critica en algún caso, por exemplo, creo que nun poema de Miriam Reyes, a unión constante que hai entre menstruación e necesidade de que iso sexa resolto nun ciclo reproductivo, que este pensado sempre como coa finalidade de ser nai, e critícase precisamente esa obligatoriedade das mulleres para encaixar nese rol tradicional, en esa definición de mulleres, o feito de chegar a ser nais. O texto de
de Estíbaliz Espinosa, se vos interesa, está na súa página web, podedes tamén consultalo, se vos dá curiosidade. Leovos un anaquiño para que deixades tamén outro ton diferente, cunha estética pois diferente das que veño agora de ler neste extracto. Épica da regra. 1.000.000 de ovos ao nacermos. Seica un estrago de vida. Canto non vai ser o demo, embutido no noso abdome. Uva a uva, tabú a tabú. Tábula rasa en corpus que non esquecen. E agora que ia escribir un verso máis, o mellor sen dúbida, vou e calo, de impureza chea, porque non me dá gana nestes días do mes nos que non teño a regra escribo isto, debecendo porque nos baixe dunha vez e a todas á vez, sincronizadas e uliscadas, feromonas vestidas de seda, unha cousa mundial, premenstrual e peluda, e fun mala, e desobediente, e moitos bicos. Pois vedes que aquí tamén, por exemplo, xoga un pouco cos estereotipos, pero xa introducindo ironía e o xogo. O poema é moito máis longo, pero queda aí como apunte. Fun sacando pequenos extractos, é moi difícil ser exhaustiva, tamén porque hai un cento de cousas que se publican, por sorte, e que pois ou non lín aínda, ou están agardando a ser lidas, ou non caen na conta. Entón, eu tamén animo a que a xente poida ir deixando nas canles de Laura todas as ocurrencias e lecturas que foran facendo e que teñan algo que ver co tema ou que aborden de distintas ópticas. Non sei se mencionei xa algunhas das que teño aquí, creo que sí. Yolanda Zúñiga, Olalla Cociña. Eu a verdade é que cheguei a este tema a través da narrativa. Non como lectora usual, senón como estudosa, porque na miña tese abordei a cuestión da menstruación neste libro, En sangue doce. Entón, de Cris Pavón. Non sei se queredes que pasemos, Laura, se queres que pasemos a narrativa, facemos un par de apuntes. Sí, pasamos. Eu é que a verdade é que estaba super embobada escoitándote. De verdade mérito das poetas. Hai que dicilo aquí. Hai que dicilo. Recitas moi ben e pareceme todo un luxo. Nada, o único que quería apuntar sobre todo isto é que comentaches, o sea, fixeches un percorrido bastante longo das autoras que hai. E o que me parece increíble que nos institutos sigamos cos mesmos de sempre e que non se comenten cousas tan innovadoras e que case se poden considerar vanguardas en todo o percorrido que ti fixeches. Claro, é que, a ver, sí que é certo que o ensino da literatura en secundaria, onde se aborda a historia da literatura, está moi mediado polo programa que hai, que é un programa absolutamente desfasado, na miña opinión. Remata como moito nos 80 se será chegado aló. Entón, claro, ao final dase unha visión pois que nalgúns casos, ou moi a miúdo, non acaba de conectar de todo cos intereses da rapazada. É ben certo que se pode tirar do interese, podese facer atractivo case calquera cousa coas ferramentas axeitadas, pero é unha pena que, habendo moita literatura fantástica e tan variada e de tantas cores e de tantos temas e con tantas voces diferentes, actuais e non tan actuais, porque estamos falando, a maioría dos libros que mencionei son dos 90 ou de comezos dos 2000. E xa imos polo 2021, que eu ás veces esquézome, pero compre lembralo ás veces. Entón, que xa non son tampouco cousas que se acaben de publicar, que aínda así sería interesante introducir no ensino cousas que se estén publicando tamén agora, porque é como dar unha visión viva da literatura e traer tamén cuestións que se poden abordar desde outras ópticas, como
ese tan mencionado concepto dos contidos transversais, pero que despois eu creo que ás veces quedan un pouco esquecidos na práctica real. Efectivamente. Claro, que ese é o asunto, que se partimos de programas que están desfasados, parece que creo que é algo moi habitual, en especial co galego, que parece que todo que ten que ver co galego queda no antigo, que non hai nada innovador, que non hai nada actual, precisamente por iso, porque partimos de cousas que nos 80 acaban, como se nos 80 acabase todo. Sí. A ver, é certo que os programas son conservadores en xeral. Tamén os de literatura española, en fin, chegalle moito. Non é que o programa este moito mellor. Pero sí que é certo que no caso do castelán, digamos que todo o ambiente social axuda, non? Mentres que no caso galego, ainda que hai moitas cousas moi interesantes, como, por exemplo, estes podcast de divulgación, música, mancheas, produtos audiovisuais, etc., é máis difícil que a xente máis nova chegue a eles, porque están bombardeados por outro tipo de produtos culturais en castelán, en inglés, en galego menos, aínda que están aí. Efectivamente. Pois nada, pasamos a Sangue Doce, que eu teño moitísimas ganas de que nos contes, porque é un tema fascinante. Sí, hai que recoñecer que fun afortunada a hora de recadar o material co que acabei traballando na tese. Se te parece, antes de meternos a fondo, porque dá para moito o tema, nesta novela quería mencionarvos outras 3, 4 que tratan a cuestión e que vos poden interesar, que ven aí como apuntes. Unha delas, a primeira, que aborda a cuestión da menstruación dunha maneira gozosa, é o libro de Begoña Caamaño, Circe ou o prazer do azul, que é unha novela que vos recomendo moito. Ademais, Begoña Caamaño reescribiu varios dos mitos clásicos desde unha óptica feminista. É moi interesante, moi complexa, ademais, porque ás veces é doado acabar mesmo intentando facer revisións feministas acabar dando unha contravisión sinxela, non? Pero ela presenta cuestións super tradicionais de maneira moi innovadora e con moitos ángulos inmiscuídos na construcción que fai dos temas que trata. Neste caso, a novela artéllase a través de cartas que se escriben Penélope e Circe. Todo o mundo coñece a Penélope, a eterna esposa de Ulises que agarda por él, mentras anda de picos pardos, e Circe é unha das amantes de Ulises. A correspondencia entre elas construe unha amizade entre estas dúas mulleres que é fermosísima, porque rompe con moitísimos preconceptos sobre o que é o amor e dá unha visión moi bonita da amizade, e do amor tamén, incluído do amor cara a Ulises, no caso de Circe. E aquí a menstruación aparece no momento no que se fala da illa na que vive esta deusa. A illa chamase Eea, é unha especie de espazo seguro para as mulleres. Aquelas mulleres que necesitan sandar porque tiveron vivencias duras, ás veces fuxindo tamén de interaccións con homes que as maltrataron ou as feriron, teñen aí un espazo seguro. Ou mulleres que, como as amazonas, teñen unha relación diferente cos homes e ás veces buscan a compaña tamén de outras mulleres na illa de Circe, que se chama Eea. Dentro desta sociedade feminina hai un momento no que se celebran uns rituais alrededor da menstruación, que sucede cando hai lúa nova e todas as mulleres acuden a, pois de alguma maneira, facer unha homenaxe á deusa nai, a deusa da vida, coa menstruación. Aquelas que están menstruando, pois presentan o seu sangue, todas se unen en círculos, píntanse coa sangue menstrual as unhas ás outras,
ofrecen ese sangue como ofrenda a unha entidade poderosa da vida, non? Contrapoñendo tamén ese sangue menstrual que entenden como sangue da vida o sangue derramado nas batallas. É unha visión un pouco que entronca co natural, unha visión máis esencialista do que é a menstruación, pero resulta ainda así integradora, porque falase de que tamén as nenas e tamén as mulleres, as persoas que deixaron de menstruar ou que non menstruan, están incluídas, porque a vida inclúe distintas etapas. Tamén a etapa posterior a menstruar e anterior forma parte deses ciclos que hai que celebrar. Por outra banda, hai que entender este tipo de enfoque no que é a historia, e que fala de discursos mitolóxicos, historias tradicionais, clásicas, deuses, deusas, heróis, historias mitolóxicas que todo o mundo ten un pouco de fondo e que coñece e que, polo tanto, tamén se presta a que sexa introducida esta cuestión dende esa óptica. Despois, temos outra novela que aquí teño que avisar que pode ser spoiler, que é O ceo das reixas, de Eli Ríos. Entón, as persoas que non a leirades e que vos interese lela, igual hai aquí a oportunidade de desconectar 2 minutos. Pero, non sei, se Laura me dá permiso, continuo co spoiler, un par de mencións. Totalmente permiso. Ben, pois nesta novela que presenta a protagonista na cadea como compañeira de cela doutra reclusa que é moito maior que ela, é unha anciá xa, ten 70 e pico anos, e parece ser que é super perigosa porque está ali por acusada da morte de 700 e pico persoas. A verdade é que é un pouco todo moi grande, non? Moitas mortes para unha señora que, aínda que sí que se lleve arrichada, pois pregúntaste, non? Esta pobre anciá como pode ser acusada de máis de 700 mortes. Entón, bueno, a novela artellase alrededor da relación destas dúas reclusas. A muller anciá condenada por esas mortes parece ser que pasou por un proceso xurídico inxusto, porque hai partes que, para ser sincera, non acaban de entenderse moi ben por que chega ali, porque a explicación que se dá é que nas súas terras, onde cultiva hortalizas, apareceu o ADN de 700 e pico persoas. Entón, iso fai que acabe na cadea acusada das mortes. Pero, claro, o ADN é algo que está na saliva, no suor, entón, se nos poñemos a remexer nas terras cultivadas, por dar un exemplo acorde ao que fala na novela, aparecería ADN a mancheas, non? Entón, normalmente, o sistema xurídico que eu coñezo require dun corpo que evidencie o delito. Entón, nese sentido, a base da que parte, a min custa un pouco entrar, quizáis estaría xustificado polo maltrato que ela expresa que sofre por parte do sistema xurídico, non sei, pero o relevante aquí para o tema que tratamos é que ese ADN ven de que a plantación que ten de hortalizas extremadamente exitosa e coa que se fixo super rica, vendendo a grandes restaurantes e hotéis como produtos delicatessen, está feita a partir de un continuado abono desas terras con sangue menstrual. Entón, hai toda unha rede de mulleres que, a cambio de diñeiro, levan ali o seu sangue menstrual ou incluso teñen habilitadas unhas estancias para que as mulleres poidan menstruar ali. É original, parece un xeito interesante de abordar a cuestión da regla como algo que non só non fai mal, nin é suxo, senón que pode incluso ser empregado para abonar e volver aos ciclos naturais da terra. Entón, outra cuestión aí que queda para
para indagar, non? Despois, como xa vos comentaba ao principio, hai moitas outras novelas que mencionan a cuestión pois, de pasada, como parte da trama narrativa ou como mencións en breves poemas, pero pareceme que tamén é interesante que apareza aquí no libro de Emma Pedreira, Besta do seu sangue, porque hai un momento no que tamén se fala da menstruación dun xeito bastante natural, desprexuizado, ainda que fai alusión a mitos populares que hai. Xa sabedes todas estas historias de murchar as plantas, cortar a mayonesa, que é unha cosa que me fai moita gracia, concretamente a mayonesa. O libro, ademais, dá un enfoque super interesante e moi original do mito de Roma Santa. Que, bueno, a historia di, ou parte da historia conta que pode ser que se tratase dunha persoa interxénero, entón a cuestión da menstruación tamén é relevante, non? Que é un pouco a figura de, pois, o mito do que sería o licántropo ou a licántropa, non? En relación ao xénero, aquí tamén aparece a menstruación, falase dos embarazos, hai cuestións, temas que están relacionados cos ciclos vitais da reproducción que se abordan aquí puntualmente, e o sangue ten como tamén moitas dimensións, o tratamento do concepto do sangue, o tropo do sangue. E nada, despois dese barrido por un par de novelas actuais, chegamos a Sangue Doce. Non sei se, Laura, queres preguntar ou que comecemos por alguna parte en concreto, porque dá a impresión de que falo moito eu. A ver, falas moito, pero porque falas moi ben. Gracias. Entón... Alégrame que sexa polo menos fiado e que vos resulte interesante. Sí, entón eu xa che deixo todo porque resulta moi interesante. Se queres, nada, conta un pouquiño de que vai Sangue Doce para que non o coñeza e imos tirando de aí. Vale. Pois, nada, Sangue Doce é unha novela de Cris Pavón que se publicou no 2014 pola editora Urco, que, como sabedes, está especializada en fantasía nas súas diferentes vertentes. É unha novela que aborda o xénero vampírico, é dicir, a protagonista é unha vampira, pero, ademais, aborda dende ángulos que resultan especialmente interesantes, porque a protagonista é unha vampira que quedou ancorada na idade dos 12 anos, ainda que, obviamente, ten moito máis séculos as súas costas que non as dúas xuntas, e, ademais, desenvolve unha relación afectivo-sexual con outra adolescente, agora sí, humana e contemporánea dos nosos días, pois unha relación lésbica, non? Entón temos elementos no caldo: vampirismo, adolescencia, lesbianismo e menstruación, por iso a traio aquí. A tradición do xénero gótico, de concreto do xénero vampírico, dá para falar moito das cuestións de abxección, do outro, da outra, de temas que entroncan tamén co tabú, coa sexualidade, etc. Podemos afondar nisto máis tarde se queres, pero resulta interesante como precisamente porque se empregou moito para, como di, moitas teóricas que abordaron a cuestión do xénero de terror na literatura e no cine, serviu tradicionalmente para construir a nosa identidade fronte ao outro ou a outra idade, dimoslo poñer así, sen desinencias, para marcar os límites da nosa comunidade, da nosa sociedade, para construir a nosa propia identidade
por contraposición, o que ven de fora, o que é diferente, o que se construe como axecto, pois chegado a un punto, ese espazo foi utilizado para reivindicar esa denostación como algo co que empatizar, non? É como os monstros revélanse e buscan a empatía na lectora, no lector, na persoa que mira. Entón xorde como unha nova maneira de abordar moitas destas tradicións. No caso do xénero vampírico, falase do vampiro non diabólico, o vampiro ou a vampira coa que se crea empatía, e tamén do vampirismo ético. Porque, como sabedes, pois, tradicionalmente o vampirismo asociado coa morte, como construcción do monstro que mata e que é a reencarnación do propio demo, ten outras transmutacións actuais en vampiros que poderían ser o noso veciño do lado, cos que poderíamos empatizar, con aquelas persoas que son marginalizadas dentro da sociedade. No caso das mulleres, de xeito máis explícito, ainda que tamén sucede en xeral con outras sexualidades, da lesbiana. Pola súa asociación, pois sabedes que a figura do vampiro está moi asociada coa sexualidade. Claro, neste caso, a presentación dunha muller sexualmente activa e con axencia volvese algo monstruoso para o constructo patriarcal, non? Entón, Sangue Doce forma un pouco parte desas reescrituras subversivas do mito do vampírico. Entón, temos unha vampira que dona de si mesma, do seu futuro, e que busca unha compañeira de vida. Nese buscar, atravesa séculos, lugares, coñece distintas mulleres e vive con elas historias de paixón. Desenvolve un sistema de alimentación no que evita matar as súas víctimas, de xeito que coas víctimas créase un vencello afectivo e sexual, non de depredador, nese sentido. É a través da menstruación das mulleres. Entón, a vampira, aquí, pois liba, chupa a regra das compañeiras, e desa maneira alimentase. Claro, aquí o tema da menstruación é abordado de distintas maneiras e con moitas capas de lectura. Por un lado, aparece ese uso do sangue, da menstruación, como alimento. E desa maneira, pois, dárselle unha solución ética á problemática que ten a vampira de alimentarse. Por outro lado, o sangue da menstruación ven aparellado co sexo, non só co sexo, senón co sexo lésbico, co cal hai toda unha elaboración arredor do sangue como pracenteiro, algo cara ao que a protagonista ten de goiro, o olor, a textura, o sabor. Entón, calquera cousa que nos recorde algo abxecto está fora diso, non? Pero está de fondo, non? Porque tanto a imaxe da vampira como do sangue menstrual, esa interacción, pois ten a resonancia de toda unha historia, de toda unha tradición onde o tabú é predominante. E ademais, a protagonista, ademais de falar dos encontros, fala tamén da problematiza a cuestión da sexualidade, dos corpos das mulleres, vistos pola sociedade patriarcal. As súas amantes, ao longo da historia, pasan por un proceso de transformación, onde aprenden a explorar os seus corpos, aprenden a
explorar e explotar a súa sexualidade, gozar dela, sentirse libres, sentirse pois gozando de algo que non lle sé vedado. E, ademais, no caso da menstruación, aprenden tamén a entender esa parte da súa corporalidade, a aceptala e a lidiar con ela, porque tamén se mencionan as dores da menstruación e falase de como se poden aplacar a través do sexo. E nese sentido tamén resulta moi empoderadora. Despois, ademais, hai unha problematización a outro nivel que cobre toda a historia da vampira, e que ela, cando se transforma en vampira, é porque non quere medrar. Non quere medrar porque non quere ter que cumprir os roles tradicionais de xénero que lle son propios a ela como muller do século XIX, que cando lle toca vivir. Entón, digamos que un rito de sangue como é a menstruación, o momento da menarquía se converte nun rito de paso cara á identidade vampírica. Entón, está ese conflicto inicial e, ao mesmo tempo, chegado a un punto da novela, iso tamén se resolve. Non quero tampouco aquí facer spoiler, porque xa van ser moitos, pero digamos que hai unha cuestión aí que se problematiza, que se aborda e se soluciona dun xeito pois complexo. Entón, claro, o sangue aquí está abordado de múltiples maneiras, con moitas lecturas, moitas capas, é extremadamente interesante. Sí, e que resulta moi interesante, precisamente, antes que comentabas o tema de secar as plantas e o da mayonesa, que parecen historias de terror e que xustamente sexa no xénero de terror onde atopamos a menstruación como símbolo de alimento e de pracer, que case até parece como moi contradictorio, non? Porque precisamente no xénero de terror poderíamos contar todas esas historias que nos contaron como mitos dende sempre, encaixarían moi ben. Sí. De feito, lendo sobre o terror e como se construe o terror, as narrativas dentro do xénero de terror, falan as teóricas moito de como a menstruación é incluso un elemento que aparece nos filmes, por exemplo, de horror, cando non aparecen en ningún outro espazo do cine, por exemplo, non son frecuentes. E, ademais, aparece, pois, por exemplo, como un recurso recurrente que a protagonista, cando é feminina, é ela a que se converte no monstro dese terror, sexa o momento da menstruación, cando lle aparece a primeira menstruación, cando se transforma. E aí aparecen ecoando todos eses constructos da menstruación como algo ao mesmo tempo poderoso, pero extremadamente perigoso, igual que as mulleres, non? Algo incontrolable, algo que non se entende, algo abxecto, algo monstruoso. A min resultou moi interesante, traballando sobre estes temas, o libro de Barbara Creed, que se chama, está só en inglés, pero creo que unha traducción posible sería o femenino monstruoso ou o monstro feminino. O feminino monstruoso, traducino eu. E é precisamente como se artella no xénero de terror todas esas narrativas alrededor das mulleres como monstros. E moitas veces, ademais, esa monstruosidade está asociada ao seu corpo, a fluidos corporais, a menstruación, a lactancia, a preñez e a sexualidade tamén, por exemplo, no caso das vampiras. Entón, ao final, esas narrativas da axección alrededor da muller e do corpo non son máis que unha maneira de identificala como outredade, como o que está fora
da razón, da civilización, e tamén intentar controlala, non? Intentar controlar a súa sexualidade, o seu corpo, etc. Sí, Aí porque... tamén, Ah, nada, sigue, sigue. no, que aí é onde entra esa contestación por parte de algunhas autoras e autores, pois a partir, claro, non sabería decirlo, pero a partir dos 70 e dos 80, tamén cos movimentos feministas, LGBTQI, dase unha volta moi interesante a todo iso. Comezan a aparecer moitísimas, por exemplo, novelas, que así onde eu controlo un poquinho máis que vai a reescritura diso. Claro, que era xusto o que che ia comentar, que isto liga moito co que dicías ao principio de que sempre que se tratou a menstruación se fixo dende a óptica masculina e de aí esa sensación do outro e da monstruosidade de todo iso. Entón, é moi interesante ver como é esa contestación das autoras, que é unha forma de dicir realmente ti estás falando de algo que non estás vivindo e así é como se conta cando sabes o que ocorre. Sí, sí, sí. Claro, cando para ti algo cotiá, non? En todos os meses Claro. pasa, ata certa idade, non? Sí, cómo se ve algo, claro, porque realmente sería como escribir de algo que ti ves como cotía, porque pasa moi a miúdo, de persoas que conviven coa menstruación, pois o mellor un día esporádico que ven unha compresa manchada, un día que de súpeto unha compañeira do traballo menciona, pero que non é tan Sí, non está iso, presente. exactamente. Bueno, non está presente nin interiormente, porque non o estás vivindo, pero nin exteriormente, porque precisamente o mantelo como un tabú impide que as persoas que non o viven tampouco teñan contacto con isto. Claro. Sí, ademais que trátase de algo que sen ser extraordinario para nosoutras, non deixa de ser a ver, é curioso que ás veces algúns rapaces tiñan tanto descoñecemento cando conviven ou están rodeados de mulleres, porque somos máis ou menos a metade da poboación. É certo que tampouco quizáis falamos a miúdo que sei de outras funcións corporais, pero sí que se mencionan de maneira máis naturalizada, creo eu. En este caso non deixa de ser, a ver, tamén ten unha serie de implicacións que ás veces, non sei, lembrome isto é unha anécdota moi banal, pero lembrome que hai pouco nas redes aparecía un rapaz que poñía unha foto del sangrando por unha ferida que se fixera na ducha e que, claro, aparecía todo ensanguentado e como que facía moita, pois, creaba rebumbio alrededor desa imaxe, non? Pois unha ducha ensanguentada, cando para nosotras é que pasa todos os meses, amigo, é que benvido. É que iso a nosotras non nos supón absolutamente ningún desmaio. A convivencia co sangue é cotiá, é desproblematizado, ou polo menos chega a selo, porque tamén ás veces en épocas temperás sí que é máis complexo, sí que nos viría moito mellor comentar máis, porque, claro, a día de hoxe, pois, quizáis a cousa este máis avanzada nese sentido, pero eu sí que lembro na miña propia experiencia ter que pasar anos buscando que método me conviña a min, agora, por exemplo, de empregar produtos de higiene menstruais. Non sempre tes a información, non sempre sabes, non sempre é doado, ou como iso non deberá ser algo a ocultar, non? O típico de estar na clase, e que ao mellor manchas o pantalón ou che cae a compresa ou o que sexa que estés a usar
pois da mochila e non deberá pasar nada, pero polo menos cando eu medrei sí que había certa incomodidade alrededor diso, ou polo menos eu nos 80, comezos dos 90 sí que o vivía. Entón, non sei, que se represente na literatura e tamén se xogue cos horizontes amplos que deixa a literatura para engadirlle originalidade, diversidade, explorar tamén outras maneiras de achegarse ao tema, creo que axudan un pouco a decir, a ver, isto está aquí, é un tema, amigos. Claro, é que é Digo, con o... xusto. Sí. Xusto, eu creo que ocultalo é cando volvemos toda esta situación moito máis complexa do que é, porque se non tivésemos o que diste toda esta bagaxe cultural de que é algo a ocultar ou a facelo máis místico, quizáis, eu creo que non nos chamaría tanto a atención, porque pois iso, outra función vital igual que o resto e non nos chaman tanto a atención. Non, eu que sei, por exemplo, non reflexionamos sobre como respiramos igual até que non temos ansiedade, porque a ansiedade xa sería algo patolóxico, entón igual non reflexionaríamos tanto sobre como menstruamos até que tivésemos algún problema. Pero como o problema en sí xa parece que é menstruar, pois hai toda unha burbulla de todo isto arredor. Sí. A ver, é que o problema é que cando non nomeas con naturalidade as cousas, convértense efectivamente nalgo que precisa ser dito. Incluso a propia maneira de referirse, a regra, que na miña casa sempre se lle chamou a iso estar mala. Xa. Entón tamén se engaden unhas connotacións de enfermidade que non necesariamente teñen que estar aí. Claro, e de aí eu creo que a importancia de incluir todos estos exemplos que ti estiveches comentando na literatura que chega á xente nova. Porque a literatura non deixa de ser outra forma de achegar eses coñecementos e esas experiencias. E quizáis se ves que se fala nos libros dunha forma normal e habitual, aínda que na túa casa non sexa así, podes quizáis normalizalo máis. Claro, sí, tanto e ter unhas visións amplas e diversas, non? Porque tamén cada quen ten que decidir como se relaciona con ese tema. É algo que, por exemplo, a nivel de experiencia, que cada quen ten que xestionar e ter suficiente información e representacións, como xa dixen, variadas para escoller como se sinte máis cómoda. Por exemplo, eu sí que fuxo bastante de visións místicas, porque me parece que volven un pouquiño a crear mitos. E sustituir uns mitos por outros non sei ata que punto resulta productivo, non? Entón, por exemplo, ás veces, cando vexo certos anuncios ou reivindicacións da menstruación como unha época na que estás especialmente creativa, sí. Pois a ver, depende, non sei, ou non, non necesariamente, non é que por menstruar teñas máis creatividade, nin que volvemos menos. ao mesmo, por respirar tes máis ou menos creatividade. Pois non sei. É que, entón, a ver, eu, dentro dese respetar que haxa distintas achegas, creo que se cada é interesante ver como nos sentimos máis cómodos, máis cómodas tamén, neste caso. Por exemplo, estou pensando que en Sangue Doce, na que é unha situación, pois, bueno, a través do vampirismo e da ficción que presenta, pero, por exemplo, sí que crea unha achega ao sexo coa menstruación totalmente desproblematizada e debera selo así, non? Pois que non tes que privarte de ter sexo
do xeito que sexa por estar menstruando, porque nin é nada malo, nin é nada sucio, nin... A ver, que son aperturas a diferentes escollas e opcións, non? Sí. Non É sei, que tamén... Nada, ia comentar un exemplo que lín hai pouco que xustamente lembreime polo tema do sexo durante a menstruación, é simplemente unha mención que se fai, bueno, é un libro que saiu hai pouquiño que se chama Xente Normal, é de Sally Rooney, se non me equivoco. E no libro hai unha escena na que a parella heterosexual ten sexo coa menstruación. E sí que se comenta iso que serve para aliviar as dores menstruais. E logo fixeron unha miniserie que está bastante ben adaptada do libro. Entón eu dixen, pois estou esperando a ver esa escena. Que pasou? Que se eliminou. De feito, esa escena sí aparece, pero non teñen sexo. Non é que se eliminara a menstruación, é que se eliminou toda a escena sexual. Xa, máis tabús, ao final, que semella que é un problemísimo falar de sexo cando despois non hai ningún problema en por exemplo, presentar escenas de extrema violencia. Sí, non, además chamoume moitísimo a atención porque no resto de capítulos desa serie sí hai escenas sexuais, pero xusto na que no libro se relaciona o sexo coa menstruación, nesa non hai sexo. Xa, é fascinante. Sí, é como... É que ao final sí que parécenos, ás veces parécenos que no século XXI que hai certas cuestións que están xa como discutidas, superadas, pero despois parece que non. E despois que tamén hai ámbitos. Se cadra, por exemplo, algo está moi superado e está moi falado en certos ambientes ou en certos ámbitos, pero despois hai outros nos que segue sen correr o aire. Por exemplo, estou pensando, volvendo á novela de Cris Pavón, que é unha novela non necesariamente para público adolescente, que ás veces ter protagonistas adolescentes parece que condiciona que non poida ser lido por público máis adulto. Sí. Eu creo que non deberíamos pecharnos portas nunca, en ningún sentido. Pero estou pensando, por exemplo, se é un libro que se recomendaría como lectura en secundaria. Eu creo que esa combinación de sexo lésbico e menstruación xeraría quizáis reticencias. Eu creo que a min teríame gustado moitísimo lela, pero non creo que me tiveran recomendado. Claro. Bueno, de feito, no 2014 eu estaba en segundo de bacharelato, así que poderíanme... O sea, que eu estaba estudando cando se publicou e podería ter accedido a ela, pero non foi así. Claro. Eu creo que sí, sería unha lectura interesante, por que non? Igual que os elementos que combinan son cando menos atractivos. A ver, eu digo porque eu no instituto lín Crepúsculo, que non deixa de ser esa reinvención do que comentabas do vampiro que é o noso veciño, que podemos xerar esa empatía. Claro. Pareceme mellor opción Sangue Doce que Crepúsculo. Sí, claro, porque ademais Crepúsculo, dentro de que sí que subverte a idea do vampiro como monstro, o que fai, claro, que no tema vampírico ademais deu pé a que houbera tantas liñas diferentes de reconstrucción, e claro, Crepúsculo, a autora aí o que fixo foi coller todo iso e aproveitalo para soltar no que é a miña lectura máis ideoloxía patriarcal. Efectivamente, é que iaches dicir que quitou o mito do vampiro monstro, pero non sei ata que punto deixou a parte de monstro atrás. Claro, sí, que ao final reproduce o mesmo tipo de relacións heterosexuais convencionais. En fin, é un tema, a verdade que sí.
Si se falamos simplemente de vampirismo, xa daría para 3 ou 4 iguais que esta. Sí. E atópase de todo, porque non necesariamente as versións contemporáneas que non entroncan co ser diabólico máis da súa orixe, aínda que realmente sempre foron figuras moi híbridas, non? Aínda que non cumplan con ese estereotipo, acabase caendo noutros. A mí dame moita pena, dame moita preguiza. Pásame co xénero vampírico e pásame coa ficción científica, porque me parece que coa ficción científica incluso máis, son como espazos literarios ou de cine que permiten explorar, construir cousas novas, expandir, non? A mente. E cando atopo ficcións que o que fan son reproducir o de sempre, a nivel ideolóxico e a nivel de narrativas, é que me aburren soberanamente. Parece que son oportunidades malgastadas. Parece totalmente malgastadísimas. Parece como que expanden o que é o universo, pero a visión segue sendo a mesma. É dicir, creamos un mundo novo, pero coas actitudes, comportamentos e pensamentos que temos no que xa hai. Sí. Eu creo que nese sentido as autoras con perspectiva feminista, LGBTQ e algúns autores tamén, o autor, toda a súa diversidade, axudaron a que iso fora un lugar pracenteiro de creación de mundos novos. Precisamente pola porque, claro, volve a ser o mesmo, unha contestación a quizáis o que estás facendo non é a liña a seguir. Entón, vou facer algo diferente e desta forma contéstoche e tamén como que abro esta nova vía. Sí. Pois nada, xa levamos como 1 hora falando. A min pasoume rapidísimo, sí, a verdade. Eu encantadísima porque sí que descubrín algunhas obras que non tiña aí ubicadas e xa me levo bastantes apuntadas. Genial, pois será o obxectivo e non me cabe dúbida de que vai haber moitas máis, entón as persoas que esteades vendo isto, pois mil disculpas as ausencias, que han de ser moitas e variadas, pero unha non chega a ler todo o que se publica, e dicía antes a Laura que por sorte, quere dicir que a saúde da literatura galega tampouco é tan mala, como ás veces nos dicimos autoflagelándonos. Pois animo a que se manden recomendacións, que eu tamén estou ávida por ler cousas interesantes que se me pasaran. Sí, é que ao final é a colaboración que nos acaba nutrindo un pouco. Exacto. Nada, para rematar, se queres como deixarlle a xente onde te pode atopar. Pois nada, o Instagram ou en Facebook, Coleutera Souto, e ando por aí. Nas plataformas de redes sociais. Pois nada, moitísimas grazas por vir e por contarnos cousas tan interesantes. Grazas a ti polo convite e a todas as persoas que nos escoitan. Se non queres perderte ningunha entrevista, suscríbete a Pingando no teu reproductor habitual. Recorda que tamén podes seguirme en Instagram, @pingando_gal. Moitas grazas por chegar ata aquí.